Eso. Pero unha vez ali atopeime con profesores. Ese foi o problema. Bueno, estes profesores non teño queixa de ningún. Isto escribí non eu, tío. Non sei que estaría pensando. Pero só vou nomear a un profesor. Este profesor é... que pon aquí... Tato. É o profesor que máis me marcou, non? Porque digamos que ten unha forma peculiar de dar as clases con respecto á sociedade, sobre todo cando di cousas como estas. Os accidentes de tráfico son magníficos, porque moita xente que morre neles son xente xove. Esta xente xove ten órganos sans, novos, que son estupendos para dar a outras persoas. Tamén recordaredes algúns o cariño que lle tiña a Marina Reija. Todos recordamos cando estivo algunhas semanas enferma, non? E tanto recordámoslo co seu peculiar aprecio. Dicindo, Marina, que lle pasa? E nos dicía, Marina, que lle pasa? Está morta. Ele empezaba a defenderse, non? Dicindo, mirade, no mundo somos 7.000 millóns de persoas. Con estas estadísticas vamos chegar no 2050 a 12.000 millóns de persoas aquí. Con isto quero vos dicir que canto menos xente haga, máis oxígeno para o resto. Iso é fantástico. Non, era, sin duda, bueno, era algo irónico, non? Pero a mí vai me marcar ese profesor, sí. Bueno, se estás por aí, non creo que che parezca mal ni nada, Bueno, tamén quero nomear a outra persoa que non sei se está aquí. Unha persoa que é a hostia. A hostia, bah. Esta persoa ensinoume matemáticas, ensinoume a cociñar, ensinoume a ser un home de negocios. Por favor, un aplauso para Alfredo. Un señor que, bueno, unha persoa